O teatro, o cinema, a narración, a danza ou a música teñen dende hai tempo o seu espazo en Pontevedra. Ponteatro, Novos Cinemas, as matines do Principal ou o Salón do Libro Infantil e Xuvenil son algunhas das iniciativas que introducen estas disciplinas artísticas na programación da cidade. Hoxe Pontevedra saldou a súa débeda co cómic. Comezaron as primeiras xornadas de banda deseñada Vedra. Temos, por fin, o que nos faltaba en Pontevedra. Como ben comentabades agora, que tiñamos editoriais, temos autores e autoras, temos incluso unha escola de banda deseñada. Durante a fin de semana, a terceira planta do Teatro Principal será o escenario de obradoiros e charlas, un espazo que compartirán con puntos de venda de librarías e editoriais. O que iban a ser unhas pequenas xornadas, cando non parece máis eu, falamos con Carmen Fouces deste proxecto de Vedra Gráfica. E claro, iba a ser unha cousa pequena, te acordas que che dixemos, vai ser algo pequeno. E de repente, nos atopamos con un montón de convidados, temos 20 convidados, temos 10 expositores, temos a todos os editores independentes de España aquí colgados nas nosas paredes. 20 artistas están convidados a participar nesta programación. Pasarán pola sala do Teatro Principal autores como Ana Miralles, Kiko da Silva, Miguel Anxo Prado, Paula Cheshire ou Adrián Morgades. Un arranque por todo o alto destas xornadas que chegan para quedar. Que agardemos que esta sexa a primeira de moitas para poder facer isto, poder reunirnos todo o sector do mundo do cómic, non solamente a parte creativa, sino tamén os libreiros e libreiras, a xente do mundo editorial, a xente que interesa a bebé como lecer e tamén como estudo. O Museo de Pontevedra acollerá xornadas profesionais nas que participarán preto de 50 persoas. Tamén haberá varias exposicións que se poderán visitar ata o 9 de abril.